Sabías que a historia do Reino de Galiza foi ocultada? Existiu durante máis de 1400 anos e temos fontes históricas de todo tipo que o corroboran. Aparece en crónicas, documentación monástica, mapas, escudos, cartas do Papa, sagas nórdicas ou até obras literarias escritas en moitas partes de Europa. E a pesar diso, a maior parte da poboación galega descoñece case todo sobre o Reino de Galiza. Isto non é casualidade. O nivel de coñecemento da historia dun país acostuma a ir parello ao poder político que ten ese país. A historia, como disciplina, nasceu precisamente para dar legitimidade aos estados liberais que se estaban a construir na Europa do século XIX. O pasado reelaborouse presentando os feitos de maneira simplista e lineal, atendendo só ás grandes fazañas e os heróis nacionais que encarnasen os valores que se quería fomentar. No caso de España sería así: os iberos, os visigodos, o suposto reino de Asturias co seu caudillo Pelayo que iniciaría a reconquista contra os mouros, a superioridade de Castela, os reis católicos unificando España, o Imperio Español e de aí a España contemporánea construída precisamente sobre eses valores: unidade nacional, catolicismo, virilidade e todo iso. Aqueles aspectos da historia que non encaixasen nese molde tan ríxido quedaban excluídos. Por exemplo, Al-Ándalus tense presentado como unha simple paréntese a pesar de ter durado 800 anos, e Portugal como un erro histórico na construción de España. O Reino de Galiza foi sempre ignorado ou manipulado. Textos en que aparece nomeado literalmente foron traducidos nos libros de historia por Cantabria, Asturias e Galiza, León ou mesmo entelequias como parte noroeste da Península Ibérica comprendendo Asturias, León e Galiza ou territorio cristián con capital en León. Por riba, durante o franquismo, incidiuse neste discurso dunha maneira máis profunda e radical e difundiuse masivamente a través de filmes, literatura e sistema educativo. E en boa medida continúase facendo. Por iso, moitas persoas asumen esa visión da historia como a única posible, aínda que hai décadas que os investigadores a descartaron. Corrixir a información falsa é moito máis traballoso que difundila. Só temos que ver o que acontece hoxe en día coas fake news. Mais iso é outra historia.